faz aquí? Viñame despedir. Estive na casa recollendo as cousas. Non, na casa non. Que? Que agora é a miña casa, xa non é a túa casa. Eu non dixen que fose miña. Non, pero dixeste, estive na casa. Na casa, estive na casa. Sabes, así en plan familiar, como se fose algo dos dous. Estive na casa, estive na casa. Sabes? Como se fose, como dicindo, estive no noso fogar. Estive na casa, estive na casa, como se fose un código secreto entre os dous. E só te faltou chiscarme un ollo en plan mensaxe claro. Estive na casa, sabes? Como se fose só a casa que eu e ti sabemos que casa estás falando. Estive na casa. É que xa non podes decir estive na casa, entendes? Sí, penso que máis ou menos collín o concepto. É que os detalles son importantes, os detallitos. E que queres que diga? Que estive na túa casa? Non quero que digas nada. Que xa non sei que pasa aquí, é que eu non teño nada que falar contigo. Eu tampouco. Que? Non sei, que non quería marchar así. Supuxen que estarías aquí, no bar. Non, no bar non. Que? No meu bar, non, no bar. Como se fose o noso bar. Hostia, sei. Se sei que o bar non é noso, o bar é teu, unha maneira de falar. Pois ese é o problema que xa non pode... Déxame que quede con Andrea. Que? Como podes pedirme iso? Home, ten dereito a escoller con quen quere quedar, non? Ten dereito a escoller e que imos agardar a que aprenda a falar. Que tonta, como vai falar, que é un gato? É unha gata, esa sei que non pode falar. Estive que quero preguntarle, Andrea, que queres máis, a mamá ou a papá? Pois terá dereito a decidir, non sei, pode decirlo por señas, eu que sei. Poñémolo aí no medio e chamámoslo os dous. Ven, chica. Se vai gateando cara a ti, quedas ti con ela, pero como viña gateando cara a min, olvídate de velas nas súas putas 7 vidas. Por que dis gateando, como se posible? É un gato, non, mira gateando. Cultura todos os días.